Como é coñecido, o pasado día 10 de outubro, o Comité Interempresas da CRTVG convocou unha folga no seo da compañía. Unha folga na que os traballadores defendían o futuro da televisión e da radio galegas como medios públicos, galegos en galego e desgubernamentalizados. Defendían un marco legal que garanta a función de servicio público da CRTVG, a súa independencia, imparcialidade e pluralidade. Esta folga, a pesar duns servizos mínimos abusivos, tivo un seguimento maioritario. Entre os actos de protesta que se programaron para ese día, estaba un informativo reivindicativo que se realizou na Praza do Toural e que foi conducido por dous xornalistas da Televisión de Galiza. Por certo, neste acto o que fixeron foi defender o carácter imparcial dos medios públicos e concretamente que a CRTVG sexa un instrumento ao servizo da sociedade galega. 24 horas despois deste acto reivindicativo no Toural, a estes xornalistas comunícaselles que xa non van a presentar o especial informativo con motivo das eleccións do 20 de novembro. Penso, señor conselleiro, que non fai falta ser moi listo para decatarse de cal é a causa-efecto, para decatarse de que a dirección da CRTVG adopta esta decisión como represalia para dous traballadores que exercen simplemente o seu dereito á folga e a súa liberdade de expresión. Desde o Bloque Nacionalista Galego pensamos que isto é moi grave. Estamos ante unha decisión antidemocrática e autoritaria, uns modos de actuar que son impropios dun medio de comunicación público que pagamos todos os galegos e todas as galegas. É unha vulneración clara de dous dereitos fundamentais, unha vulneración que non pode ficar impune. Señor conselleiro, ao Bloque Nacionalista Galego alármalle que isto pase na compañía da Radiotelevisión de Galiza. Mas tamén teño que dicirlle que nos alarma que dúas semanas despois de que estos feitos foran denunciados, a Xunta de Galiza, que é a responsável do nomeamento do director xeral da compañía da Radiotelevisión de Galiza, non teña feito nada. Non se esqueza de que estamos falando da vulneración de dereitos fundamentais, o dereito á folga e o dereito á liberdade de expresión. Nós queremos, señor conselleiro, que o mínimo que se lle pode exixir á compañía da Radiotelevisión de Galiza é a depuración de responsabilidades, que se investiguen estos feitos, que se determine quen adoptou esta decisión e que a persoa ou persoas responsables da mesma teñan que ser cesadas. Negarse, señor conselleiro, sería demostrar a complicidade con prácticas que son antidemocráticas e que, sinceramente, só poden cualificarse de macartistas. Moitas grazas, señora Pontón. Moitas grazas. Ten a palabra para respostar o conselleiro de Presidencia. Moitas grazas, señor presidente. Señora Pontón, pois, como sempre, saca vostede as súas conclusións, se acaba pois, cunha descalificación que sempre deixa caer así no seu estilo, última hora. Eu creo que aquí non está en dúbida en absoluto o dereito dos traballadores, de calquera traballador, a manifestarse ao dereito á folga dentro dos cauces legais. Eso non está en discusión, nin creo que sexa o seto da súa pregunta, entendo. En todo caso, a partir de aí, o que teño que decirlle é que a compañía da Radiotelevisión de Galicia goza de autonomía plena, como non podía ser de outra maneira, para tomar as súas decisións, para facer os nomeamentos e para organizar os servicios informativos aos servicios da casa. Supoño que iso tampouco estará en discusión. Non lle corresponde a Xunta de Galicia, en ningún caso, tomar esas decisións. Me pregunta que considera a Xunta de Galicia, que pensa a Xunta de Galicia. Pois o que lle estou dicindo, que a compañía é a competente, en ninguén máis, para facer a organización dos servicios informativos e para facer a organización dos traballos da casa. Sempre, por suposto, sometidos aos seus órganos de control, que en ningún caso creo que sexa a Xunta de Galicia e si outros. Eu creo que a Televisión de Galicia, a compañía en xeral, ten magníficos profesionais, así o veñen acreditando e así veñen conseguindo que o prestixio da compañía, o prestixio da televisión, vaya crecendo día a día, cousa que nos alegra sinceramente. Se refire vostede a dous xornalistas, dous magníficos xornalistas, na miña opinión, que os aíbar siguen facendo o seu traballo, ademais, en telesornais de máxima audiencia e, dende logo, que lle podo dicir que están facendo un magnífico labor. Me fala das previsións dun plan de cobertura de cara ás eleccións que, dende logo, ainda non coñezo e, en todo caso, que quen lle corresponde aprobarlo e quen lle corresponde controlarlo, en ningún caso é a Xunta de Galicia, señora Pontón. Non sei se a súa pregunta ten respostas, dende logo as respostas non xa ten que dar o Goberno da Xunta de Galicia e, dende logo, pensar iso e poñer en dúbida a obxectividade
a legalidade na actuación e os criterios obxectivos que teñen que seguir a compañía, que, sen dúbida, para controlar están outros órganos, e sobre que a Xunta de Galicia, dende logo esta Xunta de Galicia, non sei as anteriores, pouco ten máis que decir que respetar esa organización e funcionamento, e decir que se ten que facer preguntas, as dirixa onde ten que facelas. Moitas gracias. Moitas gracias, señor conselleiro. Antes do turno de réplica da señora Pontón, prégolle as señoras persoas que figuran que están na tribuna de invitados que depoñan a súa actitude porque están contravindo o artigo 109 do regulamento, prégolle este pleno con toda a normalidade, e senón que os servizos da Cámara fagan o que corresponde, que está así establecido no regulamento. Ten o uso da palabra a señora Pontón para a réplica. Cando que... Señor conselleiro, eu creo que é moi grave o que vostede veu a facer a este Parlamento, porque vostede coñece perfectamente que é o que está pasando na compañía da Radiotelevisión de Galiza. E calquera demócrata e calquera responsável dun goberno, cando coñece que hai denuncias feitas por os traballadores desa compañía, de que foron represaliados pola súa participación nunha folga, actuaría para que esos feitos se clarificaran e que as persoas responsables dos ataques a dereitos fundamentais dos traballadores da compañía da Radiotelevisión de Galiza foran cesados do seu cargo. Porque, ademais, vostede sabe perfectamente que o que nós estamos dicindo nesta pregunta pasou. E que isto é intolerable en un sistema democrático e é intolerable que pase nun medio público. Mirar para outro lado, o único que fai é convertilos a vostedes en cómplices. A CRTVG ten excelentes traballadores. O problema que ten non son os traballadores da CRTVG. O problema que ten é que vostedes manipulan e utilizan a compañía da Radiotelevisión de Galiza ao servizo do Partido Popular e ao servizo da Xunta. E que non sexan capaces de, nin tan siquera, comprometerse nesta Cámara a que o director xeral, que é un cargo nomeado polo goberno, non é un cargo elexido por ningunha outra institución, sino nomeado dixitalmente polo goberno, teña que clarificar estos feitos no seo da compañía, só demostra a súa complicidade con este tipo de actuacións. E sabemos que pasou, entre outras cousas, por unha carta que escribiu o director xeral da compañía, o Colexio Profesional de Xornalistas. Unha carta na que o propio Sánchez Izquierdo recoñece que estos feitos pasaron e, ademais, o xustifica. E o grave é que o xustifica manipulando o que di o propio manual da BBC. E o manual da BBC, o que nos di, é que sí, que se establece que se proíban dar opinións persoais sobre temas de actualidade ou que sexan de políticas de goberno, excepto as que se refiran a temas relacionados co propio sector. Os únicos que atacan a televisión pública aquí son vostedes, señor conselleiro. Grazas, señora Pontón. Prégolle novamente as persoas que están na tribuna de invitados que depoñan a súa actitude, ou senón, mereime obrigado a suspender o pleno ata que rematen coa súa actitude. Por favor, prégolle que fagan caso do que lle están indicando os servizos da Cámara e non perturben o desenvolvemento normal desta sesión. Suspenda esa sesión durante uns minutos. Palabra para pechar esta pregunta, conselleiro de Presidencia, Administracións Públicas e Justiza. Cando queira, señor Rueda. Moitas gracias, señor presidente. Señora Pontón, eu de verdade, escoitando o que penso é que antes as cousas eran de outra maneira. Usa lle dicen claramente que a compañía ten os seus propios mecanismos de control, a súa propia comisión, e ali onde vostede debe facer estas preguntas e que considero oportuno facelas. O Goberno da Xunta de Galicia non se inmiscuye no funcionamento e na organización interna dos profesionais da Televisión de Galicia. O que penso, xa lle digo, que antes o mellor as cousas eran doutra maneira, e o mellor o Goberno da Xunta de Galicia anterior do bipartito estaba no día a día do funcionamento. Mire, me fala vostede de cartas. Xa que fala dunha carta, voulle ler outra, dirixida polo anterior director xeral da compañía ou daquela vicepresidente da Xunta. Considero que é o meu deber informar acerca dunha situación que entorpece, ata límites difícilmente soportables, o traballo que veñen realizando os profesionais dos servizos informativos da Televisión de Galicia, que afecta os criterios de profesionalidade, pluralismo, equidade e independencia que deben presidir a actuación dos medios de comunicación públicos. Esta é unha carta que dirixiu o anterior director na Xunta bipartita da compañía ou daquela vicepresidente da Xunta, que supoño que non obtería resposta e supoño, respecto da cal, vostede non tería nada que decir. Nos, desde logo, lle volvo a decir,
o funcionamento da compañía ten os seus propios mecanismos de control e a Xunta de Galicia non se inmiscuye. Pero, mire, volvo a reivindicar, porque creo que de xustiza o traballo dos profesionais, o traballo setivo, porque estamos falando da setividade do traballo que famos profesionais. E eu digo con datos, municipais de 2011, 18 pronunciamentos das xuntas electorais desestimando recursos, entre outros, moito do seu partido, respecto da suposta non imparcialidade no desenvolvemento dos servizos informativos. 18 pronunciamentos desestimando recursos. Autonómicas de 2009, supoño que daqui vería esta carta, dali vería esta carta que ya acabo de leer, 12 pronunciamentos estimando recursos que en aquel momento se presentaron contra a falta de objetividade da Televisión de Galicia. Esa é a realidade, señora Pontón. Lle volvo a insistir, magníficos profesionais, dereito a manifestarse dentro da folga e se ten que facer preguntas, a compañía ten mecanismos de control, aí debe facelos. O demais é levantar sospeitas de que antes as cousas sí que se facían manipulando, antes as cousas sí que se facían con inxerencia e antes non se respetaba a obxectividade dos profesionais da Galega. Nos a respetamos. Moitas gracias. Moitas gracias, conselleiro. A seguinte pregunta é do Grupo do Bloque Nacionalista Galego.